Seguimos ahí. Vamos, seguimos ahí. Vamos ahí. Vamos. Gracias. Como? Estame dicindo, vamos, cañotas, vamos. Que tal, señoras, señores? Benvidos ao Voltas co Prato. Estamos outra tarde máis cociñando. Tarde de verán, se me poñen as camisas de verán. Hai calor, estamos contentos, alegres. E que vamos facer? Pois cociñar, evidentemente. Seguídenos, como sempre, en @Voltas co Prato. Aí están case todas as receitas que facemos todos os días do ano e que cociñan dúas auténticas estrelas da televisión, estrelas da cociña, son unha maravilla, son guapos, elegantes. Buah, dá gusto velos. E de verán tamén, veñen eles. Que pasen, por favor. Xulio Mato, Begoña Vázquez, un aplauso para eles. Elegante. Elegante. Guapo, flamenco. E ti que? Eu que? E ti que? Eu Que é flor. isto? É unha flor, pero eso tes Pero flamenco. son as flores pochas. Son estas flores, mona. Que As vas mismas estas? que tes aí Non ti. son as mismas, son. Sí, o que pasa é que este é o color natural, ese é o color pocho. Que dixo? Si o rosa é pocho... O rosa para o flamenco, sí, pero para a flor fucsia. Bueno. Oxe, flores fucsias, Fran Cañata. 8 de xullo, o sea, estamos a tope, xa estamos metidos no Pero mes. San Fermín a tope. Eso. Estamos a tope, además fai un calor que isto é moito. Sí, moitísimo. morrer, E pedimos precaución para a xente. Que tal, Xulio? Pois que a tensión baixísima. Ando como un caracol. De verdad. Buf, o calor, este calor mátame, Ándalo así. Mátame. No, ando así, como a ti, o resto do ano. Brazos caídos. Pero por outra banda temos a Begoña que é... Un cascabel. A enerxía pura, Begoña. Terremoto, non? Bueno, Como estás? aí vai a cousa. Sí. A veces sí, a veces no, tamén. Estou ben, como sempre. Que tal esta semana? Moi ben, toda a semana moi ben, toda. Toda? Sí, sí. Hai algún día nesta semana de Sí calor? que é miércoles, está ben todo. Mira, Sí. un día nesta semana de calor que en Ourense ten que estar petando Sí. moito que ti dixeras, estaría mellor no outro lado. Non houve ningún día. Se non eu vou ao río. Temos río, onde non hai playa hai río. Claro. Eso metes na bañeira, ca auga fría. En Ríos hai río. Hai río, claro, o río Mente. Se queres ves un O río? O río Mente. Mente. Sí, está moi guai, En a miña parroquia hai unha é verdad. playa fluvial. Dese mismo río. O río Mente. Sí, sí. Invítate un día. Evidentemente. Que me vas a invitar. E temos chiringuito, Veña. Na Vega. Vamos a ver que nos trae Dosinda de Castro de Rei. Ola, son Dosinda, son de Castro de Rei. Teño moitas cousas na miña huerta. Teño calabacín que me sobra moito todos os anos, non sei que facer con el. Fago de moitas maneiras, revuelto, panado, a plancha, fago puré, en tortilla, pero quero saber algunha maneira máis de preparalo. Seguro que os nosos cociñeiros nos van dar outras ideas. Un saludo á miña familia, aos meus netos, aos meus fillos, ao meu home e a todas as persoas que nos deixan. Saludos. Caos. Mira. No. Sigue. Mira pa aí. A padriña esta cabaciña. Begoña e Xulio Mato. Non sei cal está máis guapo dos dous, quedastes ben, A padriña esta cabaciña, A padriña que esta bueno. cabaciña. A padriña un cociñeiro. Díxome, no Voltas co Prato. díxome que estaba escarallao. Pero que pasa que ela puxeron moi nova. A ela sí, A ti Eu estou puxeron... ben, tú estás carallao perdido. A ela puxerona como recén saída da facultade, Sí, non? sí. E a ti puxeronte... Como recén salido do mundo laboral. Sí, como, bueno, profe, casi xubilado. Casi xubilado, exactamente. Bueno, aí Veña, va, que vai ser, Xulio Mato? Mira, Veña, eu vou espabilado. facer unha especie de raviolis. Estáseme cortando, se quereme falar a jefa, porque como non escoito, vou dicir o que queira. Non, se non a xefa que me falen. Mira, vamos laminar con a axuda de este aparello. Ostras. Vamos sacar láminas moi finas, vámolas poñer en sal para que solten a auga e despois vámolas fornear un poquinho. Vamos facer con eso uns paquetiños. Unha salsa de tomate e vámoslo gratiñar no forno. Moi ben, ese aparello que normalmente chamase pelador. Pero Xulio Mato non debe saber como se chama para explicarlo a xente. Aparello é xenérico. Va moi ben, chisme, chollo, cacharro. Chisme, chollo, cacharro. Exactamente. Xulio Mato vai facer uns paquetiños de cabaciña, Begoña Vázquez, Eu vou facer cabaciña rechea. como a túa cabeza. Como a túa. A túa. Que de Vou facer cabaciña rechea. De que? E despois, de bacallau. É un must, Eso é unha maravilla, E despois, que vamos facer? Ca propia pulpa da cabaciña, vamos a facer unha bebida fría. Non mires con esa cara, Por non che dou, Ni un gramo. Home, Nada. Escoita. Tampouco querías, depois has de fiar por ela. Estarme dicindo que tampouco che dou, No, biches má no, cara. no. Espera, repítoche.
Eu sí que quero, Bego. A ti douche un Eu pouco. confío en ti. Sí. Repite, por favor, dime que vas facer, dime que vas facer. Vou facer unha bebida fría de cabaciña. Porque a cabaciña ten moitas utilidades. Claro. E agora vanse encher as plantas, porque a xente en vez de plantar unha planta para a casa, plantamos 8 ou 9, e postas ven todo xunto. Ven todo xunto, ya hai que conxelar, Tacho. facer conservas. Obviamos o da bebida esa fría de cabaciña. Vamos cociñar con cabaciña, no voltas co prato imos con Begoña Vázquez. Veña, va. Vamos allá. Baila reggaetón vegano y la verdurita me la quitan de la mano. Baila reggaetón vegano. No como animales, ellos son mis hermanos. Baila reggaetón vegano. Siempre como verde, siempre como sano. Baila reggaetón vegano. Venga, vamos. Vamos a vaciala. Esto é para facer a crema esa fría, o que sea, bebida fría. De Crema cabaciña. fría, bebida fría, chámalle como queiras. Atención. Que vamos a ir Técnica facendo? depurada para baleirar unha cabaciña, por Begoña Vázquez. Unha culler, non che fai falta máis nada. Mira, É lo que che fai falta. Mira, Romperás a cabaciña, non se romperá. non se rompe nin, vamos, nin farta de viño, xa te digo eu. Así, mira que ben. Entonces, Ala. excusamos poñer a música de tensión. No, excusas. Sí, vale, ya está. Ahora vamos a facer unha marquiña, vamos a sacar un pouquiño da pel Pa que sente. para que asente. Un cu. Aí, Moi ben. mira. Ahora facemos ahora. Ahora. Aí vai, así. Si rompe, río un cacho. Si rompe, riste. Sí. Por non a vou romper, para que non te rías. Veña, chamádenos ao 881-365536. Teléfono a voltas co prato, como sempre, se é o número que tedes que chamar, salerá o contestador Rocío Barrio. Hola, estás chamando a voltas co prato? Sí, é ela, Rocío Barrio. Así que facedelle caso, guiádevos, participade e se queredes falar con nós polo que sexa, pois aí está o teléfono do programa. Deixado nome, Porque hai moita xente que non deixa ningún nome, nin onde son, é importante que digades, hola, son Begoña, son de Riós. Sí. He de chamar un día. De feito, claro, hai unha cousa que non debedes facer, que é deixarnos o DNI. Porque hai xente que nos deixa o DNI, a rúa, o código postal, Bueno. demasiada información. Non fai falta ter tanta. No, de Non é onde necesario. sodes, o nome, de Non onde é sodes. necesario, excepto que me manden a min o número de conta. Para que queres un número de conta? A mí o que che manden un giro, mándalle tú Bueno, é un verdad, número de conta. tens razón. Que queres ingresar ya a xente? No, pero É mellor que che ingresen a ti. Sí, pero podo lle mandar unha domiciliación. Home, un bo xiro aí a golpe das 8 da tarde vai ver sempre. Ostras, xiramo día, Xiramo día, como di un colega meu, virouse o día. Aí vai, mira, non me collen Veña. máis, collín unha xerma pequena, así que non me collen máis. Vamos a engadir un chisquiño de sal, un poquinho de aceite. Vale. E vamos a meter xa ao forno, vale? Para que se vayan cociñando. E vamos ir ao forno con Begoña Vázquez, veña, a ver que nos Canto, conta esta uns muller. 10 minutiños. Vale, uns 10 minutiños para que se os cociñen un pouco para despois meterlle o recheo. Vale, Aí vai. canto tempo? 10 minutiños. 10 minutos 180, 190 grados. Non Deixámonos aí. deixes a botella diante das cámaras, vale? Xa vou meter aquí no fregadeiro. Vamos con Xulio Mato. Vamos a bailar calabacita. Vamos a bailar calabacita. Xulio Mato vai facer un paquetiño, unha especie de paquete que, polo menos, no día de hoxe tenche que recoñecer unha cousa. Que? Non vas facer unha bebida con cabaciña. Home, no, eso ocurre sido que en asoma manteca. Tinta, o sea, quer decir, Mira. Cóctel. de que vai? Calabacóctel. Mira, paio. Inda por riba cun vaso batedor, o seu archienemigo. Sí. Sabes? O archienemigo de Begoña, o vaso Odianse batedor. a morte, os vasos Odianse a batedores. morte, mira. Tírense ya a cara os vasos batedores. Blimba, blimba. Sí. Te detino, con Begoña, con isto. Entón, Bueno, sofrito. Sofrito. Vale, un refritiño. nunca me Allo- acordo de que eras máis, de pimento vermello. Ou de Verde. Eu son de verde. Eu son de verde, pero a mí dixeronme, poñe cor. Entón vai o vermello. Vale, pero é Vale, máis de pimento verde. Isto pa que é? Isto é por recheo, vale? Sí. Vámolo, home, excusabas botalo pa dentro. Vámolo botar un Joder, poquinho de caigo sal aquí para que na- sube. Un poquinho de sal. Pa que sube. E vámolo tapar, vale? Vámolo tapar para que? Para que a propia evaporación nos sirva para Pa cocer. Para que nos cociñe máis rápido. Vale. Vale, e mentres vamos a ir cortando esas láminas que che dixen. No, o sea, Vamos a ir meneo. cortando xa estas cortadas. Home, non. Vouche explicar como se fai. Ah, vale. Joder, madre mía, cañota, É que vinas aí e dixen, home. Veña, vamos a subir aquí un pouco. Veña. A posta, aí está. Vamos. Bueno, Como van as láminas? mira,
Por máis ou menos desa medida, vale? Vamos cortar, como esta cabaciña é moi grande. Co chisme chollo, cacharro, Con pelador, utensilio. utensilio. Vale, mira, vamos a ir cortando. Primeiro vamos cortar para facer unha base. Vale. Vamos cortar un par delas. Todo isto aproveitase todo, Non para este prato, pero para facer, por exemplo, unha bebida fría, Isto tamén. podemos utilizar. Isto. Sí, isto podes utilizar para unha crema, para unha ensalada, porque queiramos. O que pasa é que necesitamos unha base para que non nos baile. Ah, vale. Vale, e agora, ata que topemos a anchura que precisamos, pois estas vamos guardando todo. A cabaciña aproveitamos todo. O sea, que aproveite, en realidad, para o teu plato usas un cuarto de cabaciña. Vou dicir unha cousa. Con todo, o sea, cunha cabaciña vamos a facer unha fuente inteira desto. Con a cabaciña. Claro, con Cunha. esta, pero outra xa tes aí. Pero esta é unha, pero esta non vou usar. Isto que facemos é cortar. Vale. Mira, isto é para enseñarvos como vai. Mira, Vale. isto vamos a cortar as láminas, vale? Buah. E vamos as poñer. Que ben corta, Así finiñas, vale? Quedan Que ben. perfectas, todas igual de anchas, Que cociñasemos ben todas corta. á vez. Ves? Entón, o que ben facemos é, nun recipiente como este, ou un que teña un poquinho de altura, o que facemos é vamos ir facendo capas de cabaciña, vamos a ir esperexando un poquinho de sal, cabaciña, sal, para quitarlle o exceso de auga, vale? Porque despois bota mira, auga, escupe, Como é escupe. pouca cantidad, botou pouca, pero vese aí, se deixamos que escurra, casi me cae. Xa fixeste Deixamos- algunha vez eso, Sí, deixamos que escurra, Sí. ves, toda esta auga é a que Aí soltou. está, estáse vendo, estáse vendo. Estáse vendo, sí? Sí, sí, aí na esquina. A ver se ve aí. A esquina da auga, aí, perfecto, perfecto. Aí está, non? Sí. Vale. Pódela tirar, Entón, isto non? Ou non? Sí, vamos a tirar ahora, pero como vou lavar a cabaciña, Vale. temos que lavala, vale. Quedouche claro, non? Cabaciña, sal, e deixámolo unha oriña. Xa me Vale. quedara claro, era porque a explicación didáctica está ben. Está moi ben. Move un poquinho aquelo, cañetas. Teño que chamar a... Hai que destapar, cuidado que sale vapor. Ui, que se nos queima. Bota aí un pouco aí. Ui, un pouco de que lle dé voltas. Menéalle. A auga se lle botou. Mira. Aí vai con un Vale, pouco de bota. auga. E vamos a baixar. E subimos moito a posta. Colleu a auga coa tapa. Claro. Eso fago moitas veces. Para que vamos manchar outro recipiente? Xa, pero, Mira, home, un poquinho máis de auga. somos un programa de cociña. Aí está. Pois xa está. Había que Soluciones ter- fáciles, vida fácil. Bueno, vamos chamar a nosa convidada de hoxe. Veña, vamos recibir con fortísimo aplauso a Dosinda de Castro de Rei. Un aplauso para ela. Hola, Dosinda. Hola, Ven por hola. aquí. Que tal, Hola. como estás? Ben. Víase unha boa horta no vídeo, Claro, porque teño unha boa horta. Moi grande, Grande, sí. Sí. Demasiada para traballar, eu demasiada. Pero que é o que máis plantas, sí? Oi, planto de todo. Planto Sí. patacas, planto cebolas, planto de todo, hortalizas de todo, pimentos, tomates, de todo, de todo. Non deixas que as lechugas medren hasta aquí, No, como as antes. Home, claro. Digo, porque con tanta horta, ao mellor, No, hai algo claro. que se che pasa. Ai, pero comen os bichos. Ves? Pois están os porcos, malos Claro, bichos. pero ademais. están os porcos. Claro. as Tamén tes picas. porcos. Teño porcos, hai de todo. Esa casa é das miñas. Esa casa é das miñas. Arrímate aí, anda. Ben vida que che vai explicar, Hola, Xulio, Dosinda. Hola, o que está facendo. Pois mira, con isto, o problema desta receita, que unha cabaciña dá moito rendimiento, Dá. vale? Porque mira, todo isto é unha cabaciña, Todo isto que estamos poñendo aquí é dunha cabaciña. Eu sei, eu teño ese fago Claro, cousas e con facémolas elas, así pero... moi finiñas. Vamos a facer como se foran raviolis, sabes? Ah. Vamos a facer unha cruz, vamos a poñer un poquinho de recheo no medio. E vámonos, ahora, o que vamos a hacer primeiro de todo é metelo no forno. Mira, o que fixen foi metelo en sal, que ahora laveino para quitar o exceso de sal. Pa que? Para que se nos faga flexible, vale? Para que nos doble moi ben. Pero mira que radiografías, Sí, sí. Foi un pouco raro porque metiche sal para quitarlle a agua e enterráchelas en agua. No, porque tiñan que... porque ao quitarlle a auga facemos que se volva un pouco elásticas. Vale, no, é porque Entón- mo expliques porque non entendí, quedei un pouco Claro, así. por eso, no, foi, quitámoslle porque podemos facer un poquinho máis gordos, e quitamos o parte da auga, podémoslo doblar sin peligro de que rompa, pero temos que quitar o exceso de sal. Claro. É mellor que nos rompa que este salgadísimo. Claro. Vale. Entón, va. Que tal te levas co Entón, vamos. saltido, Dosinda? Moi ben non, No, home, claro. Prefiero que teña pouco. Vale, Vale, pois para que lles quede claro que non hai que salar moito. Non hai que Por eso salar. lava. Porque senón Por eso- estes por botan eso só lavéis, só sal, Entón, mira, ahora isto que vamos a facer, vámoslo meter no forno. Ou podeche pasar como a Xulio que un día en vez de sal usou azúcar aquí Ai, no bueno. programa. Ao Eso é revés, complicado. ao revés. Ao revés foi. Era unha sobremesa, E botaste sal. E botelle sal. Ai, eso é son así, complicado, son así de mula. Sí. Bueno, vamos a meter A ver. un par de minutiños no forno. Forno, mira, témolo Una moi quente, voltiña vale? así, Está a porque 200, na casa. a 200 Ai, e bueno. pico. Vámoslo baixar un pouco, vámoslo meter un par de minutiños. Nada máis. Vámoslo meter, mira, se fora un poquinho máis grosas, 5 minutos. Estas como son moi finiñas, vámoslo deixar un par de minutos só. Que vai levar para explicarlle a ela que vai ahora levar? vamos a Aí eso. está. Ahora vamos a eso, mira. Dosinda, que aquí ben- teño que un ben de refriño de allo,
cebola, pemento vermello e pemento verde. Vale, entón ahora aquí o que llevamos a botar é esta carne picada. Quero que saibas que ese sofrito quen tivo conta del fun eu, eh? Sí, sí. Vaya. Si lle notas aí o sabor. Xa. Non me queda nada a min que aguantar porque traballou un poquinho aí. Sí, eu. Mira, entón aquí vamos a botar ahora un pouco de sal. Pouco, porque como ben dixeche ti, un chisquiño. Vamos a botar un pouquiño de comino. Un pouco de sal, lixo. Un pouquiño de comino. Era No, pouco sal. botoulle pouco, sí. Botelle pouco. Vale, vale. Pouco. Unha pouquiña de pementa e un pouquiño de pemento doce moído. Ajá. E Ver si vai para subir a darlle un tensión a toque dosinda tamén, pola nosa culpa. Ai. mira, un pouco de tomate concentrado. Vale? Entón, ahora con isto vamos ter un recheo estupendo, Sí, eh? Polo menos, pinta ben. verdad? Sí, Que tens que dicir, Dosinda? Que pinta ben. De primeira sí, non? Claro, en principio sí. Pois mira. Despois xa veremos. De momento de Xulio Mato A ben. ver se nos liamos. Imos ver o de Begoña. Veña. Vamos logo. Aquí, por favor. Bueno, repila, Dosinda. Dosinda é moi Vexo- das túas, eh? Vexo vos Da todos horta. os días, Sí, Sí, Pois vexo vos mira, todos os días. Dosinda é moi das túas. Horta grande, Sí. pitas, porcos, De todo. de todo. Tes castiñeiros tamén ou non? Non, Bueno, non se Castiñeiros podía ter non hai. todo tampouco. claro. Porque É unha- a Begoña castañas ten para enterrar É que tamén. algo é unha zona que non é moito de castaña. É que non hai tanta castaña. Ha de haber non. outra cousa. Onde non hai unha cousa, hai outra. Sí. Non hai maíz. Non hai... claro. Ai, tedes millo, moito millo, verdad? Millo hai moito por ali Ostras. sembrado, sí. Que rico millo. Bueno, vamos a facer o recheo das cabaciñas. Mira, teño ese ali detrás. Estánse cociñando. Xa. Eu que fixen foi baleirar e vouche facer unha bebida fría porque ahora o que temos seguramente que che pasou como a min. Plantas un montón de cabaciñas e por salen todas xuntas. Non o sabes ben. Entonces, por isto podemos usar para meter na nevera unha bebida fría. Mira que cara pon este. Moi ben. Perdón, Perfecto. Pouco Perdón. sal, o Perdón. bacalao está desalado. Dosinda. Dime. Ti que crees que é unha bebida fría de cabaciña? Bueno, non sei, xa o veremos. Cando o vexa, eu nunca a bebín, pero... No, claro, quen a bebeu? Quen a bebeu? Quen bebe cabaciña? Quen bebe? Eu nunca a bebín, pero... Cando eras nova, cando eras nena, a ti, tua nai, tua avó, davanche bebida de cabaciña. Non, que non había cabaciñas daquela. Bueno, pues da igual. Claro. Da igual. Moi ben, Dosinda, así me gusta. Da igual. Daquela sí non me había gusta. cabaciñas. Da igual. Pois ahora. Bueno, Dosinda, vouche preguntar cal das dúas levarías ti pa Castro de Rei. Se tes que escoller unha, porque eu sei que é difícil, pero se tes que escoller unha, con cal quedas? Ai, de momento non te vou dicir. Ca bebida non, non? Non sei, a mellor sí. Ah, nunca se Eu sabe. insisto, Quen a ver sabe? si... Quen Eu insisto, sabe? a ver si di ela que tal. É que Bueno, eu son che do bondente, E entón seguramente que vai ser moi difícil elegir. E eu non teño tanto sal, que eu teño o bacallau desallado, Claro, desalado, pues todo, eso é importante, eso é importante. Súper desalado, seguro. bueno, pues vouche pedir que vayas á zona de sufridores ali e despois chamamos, te vale? Vale, moi ben. Veña, un aplauso para Dosinda que está con nós en Ben de Castro de Rei. Está no Voltas co Prato. Bueno, hoxe cociñamos con cabaciña, unha tipa que sempre cae ben. Non como a berenxena, que ten amigos e inimigos. Pero disso xa falaremos outro día. Imos coa cabaciña, polo visto consumimos case 5 kilos ao ano por persoa. E xunto co tomate e o pemento é das nosas hortalizas favoritas. Será por iso que case seguro que a tedes na horta ou na neveira da casa. E vos que diredes? Está xustificado tanto amor? Nós pensamos que sí e podemos argumentalo. As cabaciñas son tan saborosas como versátiles e con iso xa está medio camiño andado. Pódese comer crúa, pero cociñada alegra calquera refrito, revolto, quiche ou torta. E se a facedes renchida ao forno, xa é cousa de outro mundo. Hoxe queremos sumar dúas receitas que serán noticia en algún xornal do mundo, sen exagerar, unha delicia. Contádenos se opinades o mesmo que nós ou se estades en desacordo, se non credes na cabaciña. Chamade a Voltas co Prato e respondede en @avoltascoprato. Imos con Xulio Mato. Veña. Xulio, que? As láminas do forno sacácheles ou... Sí, aquí están, aquí están. Mira, metémoslas no forno só un pouquiño para que nos sequen ben. Mira, están sequiñas, ves? Guau, E agora, perdón. Pois quedan bastante... Claro. Quedan Pois bastante é o problema. versátiles, Eso é. Anda. Entón agora vamos poñendo para aquí, por qué? Porque se deixamos moito tempo neste papel,
vánsenos pegar. Entón, mira, vamos a retirar para aquí e vamos a empezar xa cos paquetiños. Paquetiños Mira. estilo ravioli. Quilicua, mira, De para eso collemos. Julius Matos. Mira, moi sinxelo, vamos a facer así unha cruz. Vale, e vamos a ter xa aquí preparado o recipiente onde vai ir todo. Vale. Mira, aquí teño unha salsiña que é, Non ten sitio para todo. escoita, que é tomate concentrado, Tomate, como era? tomate troceado, tomate concentrado, allo e aceite de oliva, vale? Non viron o chiste na casa, pero bueno. Non, a ver, tomate Espera. Tomate concentrado. concentrado. Entón, mentras se nos vai facendo eso, vamos a ir facendo os paquetiños. Vamos a ir metendo aí, para que nos vaya rompendo o tomate ben. Tomate concentrado, está lle dando aí un pouco de lume. Eso, vimos aí vai a aquí con carne. esto. Unha culler. Mira, é un pouquiño aquí no centro. A ver, non sei se se ve ben aí. Ahora verás, terás que ver. Mira, entón agora, poñemos un pouquiño no centro e agora o que facemos é, vamos a ir pechando. Pechamos así. Buah, eso é... Xa temos o primeiro paquetiño. Bueno. Ves? Vamos a botar un pouquiño desto na base para irlo colocando que non se nos pegue. Guau, Mira. Estáme gustando a túa receita, É que isto despois vamos a meter no forno con un pouquiño de queixo para que nos gratiñen da por riba, Mira, ves, xa temos E aí. desde cando sabes facer estas cousas? Pois aprendín hoxe nun tutorial. Isto é verdad, non? No. Os ravioles de cabaciña fanse moitas veces. Xa fíxase aquí algunha vez. Facíanse. Toma, agora, veña, pois outro igual, mira. Temos a cruz de cabaciña, Más leva carne como a mí me gusta. metemos o recheo, e empezamos a doblar. Sempre empezamos a doblar pola que temos debaixo. Vale, pola que está debaixo. Si non desmontes. Claro, para que non se nos desmonte. Aí está. E aí temos outro. Ves? Ole. Aquí, a pota. Pois sigue facendo paquetiños, que é o que che toca, e eu marcho con A ver se me dá begoña. tempo, que teño moito paquetiño aquí. Calabacita, vamos a bailar calabaciao. Vamos a bailar Mira, vamos rematar o noso recheo, vale? Boteille manteiga, vamos a engadir agora a fariña. 30 gramos de manteiga, 30 gramos de fariña. Viches que ben non me din que a vista? Sí. Viches? E vamos, además con vista fina que tes ti, vamos. De cerca ainda vai a cousa. De leixos non estou fastidiada, Ainda carai. normal, non? Sí. E varlle botar, entendo que o Agora nata ou leite, non? vamos a engadir leite. Leite. Ostras. Entón que vas facer unha bexamel. Ostras, levaronme leite. Telo aí. Ah, esta é nata, Ai, xa levaronme nata. leite. Ai, Dios Sí. mío, non temos leite. Levaron unha botella de leite. Non temos leite, Tiña aí por que no favor. tiña aí que no fregadeiro. Onde está a leiteira? Onde está a leiteira? Que veña a leiteira, que nos trae leite. Veña, por las casas. A ver se está por aí que debaixo. Hoxe estaba no... No, levaron. Hoxe estaba... Levaron-ma, Levaron, maldita xa, sea. veñen ahora. Extorsión. Hoxe, Mira unha mira, cousa. hoxe estaba pola mañán na Vamos a casa... sacar as cabaciñas do forno de mientras, Vamos, veña. Vamos estaba pola mañán na casa e empezo a escoitar. No medio de Santiago, Tururiri, turururu. Un afilador. Un leiteiro. Coa furgoneta. aí, Claro, home. Tururiri, turururu. Eu, Mire, xa temos a ostras. cabaciña lista. Mire, xa podemos picar nela. Aquí xa se pode comer, Xa se pode Está comer? lista, sí. Sí. Vamos a verter un pouquiño ese aceitiño, así que Quitas quede o por aceite. debaixo. Sí. Ti estás Eh, deseando que che traen o... Queres a o bebida? leite. Queres a bebida? Sí, No, no estou quero. deseando, porque me quitaron, non sei por qué. A ver. Levaron-ma... Non estou deseando esa bebida, pero sei que a tes que facer porque... Estalo deseando, estou chovendo na cara. Estalo deseando con toda a forza. Buah, eu teño unha sedaza. Isto é fresco, refrescante, nutritivo, rico. Toda maravilla, Vale. home. O peor é que o di en serio, Aí está, trae, eso sí que é refrescante, nutritivo e fresco, eso sí que o quero. Saca de aí, que isto é para fazer a bechamel. Aí vai. Que senón hoxe a nosa convidada non sei o que vai probar. Aí vai. Doi un cacho de queixo. Mira. Un cacho de tortilla. Botamos un poquinho de leite, deixamos que espese un pouquiño. E como neste caso... Iso é unha bechamel? Claro, unha bechamel que está feita xa no refrito. Dixo, vamos fazer, eso xa fixo Xulio a semana pasada. Moita xente fai bechamel, Bueno, sabes? xa sei, A pero ver. ves aquí de innovadora. Non estou de innovación, que innovación é esta? Sí. É un recheo dunha cabaciña super rico e de bacallao, que xa non lle fai falta sal, non lle fai falta nada. Non estaba desalado. Estaba desalado. Aí Por vai. eso non lle fai falta, porque non fai está falta. convidado, non Entonces- pode tomar a convidada. Vamos ir rapidinho, que senón Vale, pero sácame isto de aquí, Renchemos. ai, Dios mío, para que se vexa ben na casa, aí está. renchemos as cabaciñas. Así, biches as verduras que lle botei? No, para varmos contar ti. Pois mira, puerro, Aí está. cebola, cenoria,
un pouquiño tamén do de dentro da cabaciña da pulpa. E agora vamos a engadir un pouquiño de queixo e vamos a meter a gratinar ao forno. Ostras. Aí. Igual que a min. A ver se somos capaces. A pouco máis cortar-me a gaita. ¡Qué animal! Pasoume o coitalo a fixo. Que? Escoitei o coitalo Sí, polo sí, meu... home. Escoitei o coitalo polo meu vaqueiro, Si, home, si, anda. Fíxeme Eu. así. Pero ti sabes que estirpe se iba a perder. É para que non te reproduzcas. Isto é tremendo. Isto é de verdade. Ainda por riba di, non ó. Veña, No, que cañotas, fixeras todo así, sea no. por audiencia. Aí vou. Eu, de verdade, o que non me pasa neste programa... Que atentado. Que atentado. Contra cañotas, veña. Qué bonito tentado. sería, ¿eh? Ábreme o forno. Vas sin coitalo na mão, non? Vou sin... Vamos alá. Tempo e temperatura. 10 minutiños a 200 grados e quédanos maravilloso. Imos coa bebida Bebida de Cabacín. enerxética, rica. fría. Bueno, sensible. No. Po catarro. Próximamente xa veredes en todos os supermercados. Sí, sí, xa verás. Vamos. Vais a Kombucha, vender, vai ser un kombucha. éxito de ventas. Un chisquiño de sal, moi pouquiño. Vale, veña. Vale. Depois vamos a engadir coandros. Aí. Aí. Todo moi apetecible para Sal beber. e xenxibre. Isto é boísimo. Detox. Detox. Vamos a engadir un pouquiño de nata e vamos a rematar con un pouquiño de leite. De auga. Vouche boa, de auga. Que guai, A verdade é que ten Hombre, gente, un aspecto, vamos. Sale de aí. Ten unha pinta, vamos. Estou desexando probalo. Aí Aí vai, vamos. o vaso batedor contra Begoña. No, este non teño problema. O problema é o que está ali. Está oculto. Bueno, aquí xa o vimos todo. Vamos con Xuli, xa o vimos todo. Pois chega xusto a tempo, porque mira, estou colocando o queixo en riba do último, non espero nin a música, que teño que ir para o forno, eh? Veña, vamos por favor. Para, Jaime, para. Teño que ir para o forno, que acaban de decir que temos minuto e medio. Normalmente debería estar 5 minutos no forno, vale? Vale. É o que patei eu, Pero bueno, vamos alá. E agora que nos queda? Pois... Ti non tes un granizado, unha recoller- crema, un batido? No. Algo así, de carne picada? No. Eu hoxe dixen, vou facer algo que sexa apetecible. Como decía Homer Simpson, para beber albóndigas. Que lambón. Pois xa está, vou limpar. E cando acabe aquí vou limpar ali onde Begoña, porque está No, con o batidor por que vai favor, liar. cando acabes aquí vai ver o de Begoña. Sí. Vale. Quero probalo, eso, Eso hai que probalo. Eso que é detox. Mira, vou subir isto para arriba para ver se vamos a Si acelerar vai o mellor. proceso. Si, ti quito máis veces, a ver se acaba eso. Cañota, non me marees. Vou intentar a ver se nos gratina antes aquí arriba. Veña, deixo Aí aí. está. Veña, ahora cruzamos os dedos. Vou co público da Volta Escoparate, va? Veña, enreda un pouco, Enreda un pouco. Sí, vamos con Dosinda, veña, vamos para lá. Bailar cala, A ver, ese aplauso aí que se note, que se escoite. La xente que está con nós hoxe na Volta Escoparate Televisión de Galicia. E ainda serás capaz de decirme que queres probar esa bebida, Sí, claro, por suposto que quero probala. Claro, ten que haber de todo no mundo. Claro. Eu non vou cuestionar as túas decisións erróneas, por outra parte. Bueno, eso ya veremos. Non vou cuestionar. Xa veremos se son erróneas ou non. Eu, a ver, mira que me fío de Begoña, Begoña dime, pecha os ollos, abre a boca, tal, e eu probo que sexa. E estou seguro que che vai gustar. Ahora, entre que casi me deixa sin descendencia, é que a bebida esa... Pero seguro que está boísima, xa verás. Eu creo que está moi boa. Prefería unha tónica, Ou agua con gas e limón, Xa me valía. Iso, a ver... Bueno, a mellor cambias de opinión. Sí. Quen sabe? Bueno, pero vas a ir ti diante, Sí. Home, van a sí, probar ti primeiro. Por suposto. E despois xa veremos o que fago. Non te preocupes. Eu probarei, sí. Queres ir velo de cerca? A ver que che parece? Bueno. Sí? Pues veña, Pues vamos, imos vamos. con Begoña Vázquez, a ver que pasa. Válelo. Veña, un aplauso para Dosinda, que está con nós. Axúdeche. A ver. A ver, sí. É que un vai vello. Un vai indo para vello, xa non... Bueno, home, é normal, home. A ver, vamos a ver. Hai que abrir o forno, Begoña, ou queres Sí. antes enseñarnos eso? Non sei que debe ser o meu forno. Sí, pero... Vale, por nada, abre o forno. Aí está. Aí sale. Vale. Vamos allá. Mira que boa pinta ten. Un Sí. pouquiño máis de gratinado. Tampouco nos viña mal, pero Vale, está pero derretido o queixo. Gratinaos, Sí. Vamos a ver como sale o teu.
Non respires tan fuerte, eh? Non respiro fuerte que me dá a tos. É a miña bebida especial. Que pasada, Mira. Unha Queres pintaza. probar, cañotas? Proba, cañotas, que parece horchata. Parece horchata. Parece horchata. Queres probar ou non? Vai no probar primeiro do Queres Osinda. probar? No, ahora Pois no. ahora non probas. Vale, pues ya está. Tampouco pasa. Non, Estás castigado. Non é o final do mundo. E tamén mira, che vamos a digo. poñer aquí unha ramiña así. De que? De De cilantro. Cuandros. E se dixeras capaz de poñer pirixel, é capaz de poñer calquera cousa. Ala. Bueno, aínda que me meta con ela, eu estou seguro que vai estar boa. Sí, me meto moito con ela. Vamos a dar un aplauso a Begoña Vázquez, Gracias. crack artista, fora de serie, a única capaz de facer unha bebida de cabaciña. Veña, vamos con Xulio. Vamos con Xulio. Bueno, o forno de Xulio. Non había apuro, Que? Non había apuro, pero... A ver, vamos, abre aí, veña, abre. Bueno, un poquillo máis de gratinado tampouco lle viña mal. Ai, agora sí, Por lo menos no. algo de gratinado. Algo de gratinado teño, Aí está. Vamos Non nos alá. vamos nin acercar, é do medo que nos dá. Nin acercar. Vamos, Come no. patata. Aí está. Arrímate e voulle cerrar o Aí forno, arrímate aí, Ves, ten un pelín de gratinado, pero bueno, un poquinho máis. Bueno, ainda se gratiñou, Sí, pero bueno. Podía ser un pouco máis, no pero- todo o que debería, pero bueno, Bueno, aí home. o temos. Non hai Aí queixa. está. Pois aí tes, mira, ahora vouche poñer aquí un ravioli para que o probes. Que o ser tan finiño, con este pouquiño Sí, tempo xa. de Claro. forno. Mira que salsiña. Esto sí que é detox, saludable. Podes poñer eso, podes poñer Aí iso. está. Isto tamén está moi ben acompañado con unha bebida fría de cabaciña. Verdad? Un aplauso para Xulio Mato tamén, que verdad. Dosinda, imos probar. Bueno, vas probar. Aí á esquerda, por favor. Dosinda veu de Castro de Rei e o que menos esperaba é que iba ter unha bebida fría de cabaciñas no día de hoxe no Voltas co Prato. Pois, este programa é así, cando menos o agardas, de repente, sorpréndete. De repente pasan estas Pero a cousas. veñeta se Esperaba queima ter esta, algo novo. Entonces, Sí, sí, pues, novo mira, é. Eu, claro, Novo é. eso nunca o fiz. Novo é. Ni nunca o vin facer, ni nunca o fiz. Eu tampouco. Mira, vas tomar dous vasos. Dous vasos. No, hai dous. Dous era moito. Unha é para cañotas. Cando queiras. Un é para cañotas. Dosinda, podes ir probando o que queires, pola orden que queiras, pero Dame. recorda que é moi importante que probes a bebida fría. Sí, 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 non te preocupes. No, está. E nós, mentras tanto, repartimos cartiños. Imos ir a Valga. Dolores, que tal? Boa tarde. Hola, boa tarde. Como estás? Moi ben. Escoita, Dolores, mira unha cousa. Algúnha vez na túa vida, por casualidades, polo que sexa, probaches unha bebida fresca de cabaciña? Non. Xa, O sea, é raro, Dolores? Xa o podes facer? É raro porque, vamos, en todas as casas de Galicia se fai iso. Todas as cotelerías. Se o fai Begoña, probo. Ah, toma por la... Tranquila. Como se puxo? Casi, casi. Como se puxo? Casi vas ao inferno outra vez. Casi solto. Como se cando puxo? Hoxe casi me matas, insultáchesme. No, Casi me no, envenenas. solamente pasei así por Casi me pelo. envenenas. Casi te ¿verdad? castra. De todo. Casi te castro. Bueno, veña, por 50 eurillos voulle pedir aos compañeros que levanten a pregunta. Xa sabes, 3 opcións de resposta, unha correcta. Vamos alá. Cal destas hortalizas non pertence á familia da cabaciña? A. Cabaza. B. Melón. C. Cacahuete. Supoño que o cacahuete. Moi ben. A ver, pero espera a que se resolva. Correcto. É que Begoña pode ayudar o carto, verdad? Sí. Pode che a xenerosidade. Sí, seguido. Moi ben. Con bebida fría de cabaciña. Dolores, un bico moi Moitas grande, parabéns gracias. polos 50 eurillos, vale? Igualmente, gracias. Veña, un bico, chao. Aí está. 50 euros que van para a Valga. Moi ben. Creo que estará quente. Mira, Dosinda está dando, xa probou os dous, pero non probou a bebida. Está escapando un pouco a Sí. bebida. Polo que sexa Dosinda di que tal e cual, pero o último probar é a bebida. Porque Así sabe que que é o vamos máis alá. delicioso. Claro. Todos pendentes. Para enfriar despois Todos de eso. pendentes de ti. Vamos alá. Dosinda. Seca, bebida quero probar, limpos beizos. Vamos alá. Dalle que acabamos o programa, Temos unha cuchara, se queres. Para. No. Eso diretes bebida fría. Pero pode tomala que a cuchara como queira. Non Xa está. seas malo.
Bueno, bueno, tomar coa cuchara porque todas non a vou tomar, entonces para Bueno, dalle un chupitiño e despedimos o programa. Ai, Dios mío. Ui, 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 a cara esa. A cara de moi de circunstancia. repetido. Sí. No, Vamos eso, alá. é que Dosinda, está repetindo. Dosinda de Estamos Castro de jodidos. Rei, despois de probar as dúas receitas. Quen gaña o Voltas co Prato o día de hoxe? É moi difícil, Sí. Pero... Non o sei, Begoña. Begoña Vázquez. Están os dous buenísimos, pero... Con bebida fría e todo. Señoras e señores, nos marchamos. Queden hoy co telexornal. Serán, vémonos mañán con máis recetas, como sempre, no Voltas co Prato Televisión de Galicia. Chao. Calabacín, calabazón, y ese bichito lo mató.